Eu lle trasladei aos empresarios de Galicia cal eran as líneas argumentais do Partido Socialista nestes últimos meses, sobre todo despois de levar unha trayectoria de encontros con outros partidos políticos, con outros colectivos, incluso co propio presidente da Xunta, e trasladamos que no último debate desta autonomía e nas propostas que hoxe facía o presidente da Xunta dirixíanse fundamentalmente á creación de emprego. Por certo, a creación de emprego vinculada ás empresas, non? Que nos parecía unha forma máis dinámica de combatir hoxe o principal problema que ten Galicia, que é a falta de emprego. E trasladei tamén cal era a nosa posición en relación co sistema financiero galego. Como saben, nós temos unha posición que defendemos no debate desta autonomía de que esa boa senda de gestión que se estaba levando no Galicia Banco continuara, por tanto, nós entendíamos que era precipitada esta saída e esta venta, e en todo caso, si esta se produce, que será unha decisión, como saben ustedes, do Goberno de España, a través do FROC, ten que ser moi clara e moi transparente. Por tanto, tanto as ofertas que se presenten como a decisión non pode moverse en baixo parámetro de conceptos jurídicos indeterminados, non? É dicir, ten que ser transparente, ten que saber que a nosa preocupación é que se dé crédito e chegar a cabo un pacto eléctrico. É dicir, a electricidade cada vez pesa máis os costes das empresas e condiciona máis a reindustrialización deste país, non? Por tanto, eu creo que hai cuestións nas que non estamos de acordo, como é na reforma laboral. Saben ustedes que nosotros non defendemos a posición do goberno en relación ca reforma laboral, é unha posición pública conocida e, por tanto, quero decir que nese bon ambiente que houve, e ademais moi constructivo, como non pode ser outra maneira, eu lle trasladei tamén a necesidade de chegar a consensos. A mesma idea que lle trasladaba o presidente da Xunta fai uns días, de que hoxe non é suficiente ter unha maioría absoluta. Hai que consensuar as decisións polo ben desta sociedade e, sobre todo, polo ben do noso país. Eu confío, porque non podo imaginar que pasaría se e ao final esas cuestións non se materializan despois de 12 meses de decir que se van a feder aquí os floteis. E apelo tamén, ademais, á responsabilidade de goberno para preocuparse polo futuro deses estaleiros, tanto os privados como os públicos, non? Por tanto, ese circuito é real. Oxe, non está materializado, non está dito que se van a feder. Por tanto, eu comprendo esa incertidumbre. Eu espero que non me quero imaginar que pasaría se efectivamente despois de ter comprometido esas inversións...